O PSOE rianxeiro faise eco das demandas veciñais ante a reestruturación do Plan de Transporte da Xunta de Galicia. Tras examinalo en profundidade, denuncian que suporá un recorte das conexións do municipio, especialmente con Santiago. Cando saleu ese documento a principios de outubro, pois antes de facer ninguna exposición pública ao respecto, creo que temos que valorar realmente ese documento, e como así fixemos un análisis sobre o impacto que ten esta reestruturación, esta nova reestruturación co servicio que se viña dando. E vemos que Rianxo pois, se encontra nunha situación complicada en canto ao transporte público. É dicir, poblacións con un 80% de reducción nas súas líneas e parroquias enteiras que quedan anuladas calquer tipo de posibilidade do transporte público. O que non estamos favorecendo ese asentamento no rural, onde xa a dispersión poblacional pois limita un pouquiño o acceso aos servicios públicos, e neste caso pois a Xunta de Galicia non ten en conta esa situación e anula parroquias enteiras para que podan facer cousiñas tan sencillas como acceder ao centro hospitalario de Santiago. Eu creo que teñemos que repensar esa situación, esperemos que a Xunta de Galicia pois plantee e teña en consideración as alegacións que fagan os veciños e os diferentes colectivos e por suposto, os grupos políticos, e que recapacite sobre esa reestruturación da liña que lle afecta aquí a Rianxo. Ademais de presentar alegacións, levarán a situación ao Parlamento Galego a través do seu grupo. Presentaremos alegacións e, ademais, xa nos puxemos en contacto con o noso grupo parlamentario para transmitirlle esta situación que hai no noso Concello, e xa se presentou unha proposición non de lei para ser debatida en pleno e na Comisión Segunda de Ordenación Territorial. O Partido Socialista ten claro cal é o posicionamento, que poñer as persoas no centro de toda a atención e máis que nun servicio tan importante como é o transporte público. Demandan tamén ao Concello explicacións sobre a posición do Executivo local ante estes recortes e agradecen o labor das entidades veciñais que foron as primeiras en recoller o malestar dos afectados.